y recubre tu vitro con una placa de silicona, evitando que se dañe. Vitroclep, el único recomendado. Campurrianas. Sabor y textura al estilo artesanal de Cuétara. Carretilla cumple 150 años y lo celebra a lo grande. Gana 1.500 euros cada mes con el código que encontrarás en sus envases. ¡Mucha suerte! Finish Ultimate Plus contra los desafíos extremos. Restos requemados, lavavajillas antiguos, agua con mucha cal. Con su cápsula multiacción localiza las manchas, las desincrusta y elimina la grasa con precisión, incluso sin prelavar. Finish Ultimate Plus, para una limpieza y brillo insuperables. A Emilio no hay que decirle nada ahora. Es mejor hacerlo dentro de un Colacao. A él hace medio Colacao. Lo del IVA le tenía de los nervios. ¿Qué? Parar para seguir, ¿eh? Así que no te preocupes, que tú también estás a un Colacao de ver las cosas de otra manera. Yo tengo derecho de portarme mal para pasarla bien. Estoy suelta y ahora puedo hacer lo que quiera. Pois moi atentos ao que denuncian os veciños do Couto en Ourense, porque din que ali hai unhas ratas de importante consideración. Aí están a ver. Estas ratas, que algúns sinalan que teñen o tamaño incluso dun gato, pasan como a perico pola súa casa por este barrio. Este mesmo sábado denuncian que en fronte dun establecemento do quiosco de Teresa apareceu unha rata dun tamaño ben considerable. Teresa teve que chamar a Basilio, un parente, para que escorrentase a rata, pero o becho, lonxe de amedrentarse, o que fixo foi, pois, rebotarse a Basilio, botoulle, ensinoulle os dentes. Ollo, porque incluso temeron que esa mesma rata pudera chegar a mancar as netas de Teresa que estaban no quiosco. Din os veciños que queren solución xa, que queren deixar de ter como compañeros do día a día a estas ratas, que de pequeniñas non teñen nada. Con quen foi? Foi con unha rata como un gatito. Vi por aquí y estaba ahí la ratita, entonces resulta que la hago así para ver si se iba. Intentando espantarla. Intentando espantarla, la rata lo que hace es mirarme y abrir la boca, como diciendo, como te rimes, te voy a morder. Se sienta aquí, ¿Cómo está intenta haciendo así ruido. Así. Claro, para que se marchara. ¿Y? Ana no había forma. Yo luego le seguía haciendo ruidos para que se marchara. Pero a que dominaba a situación era a rata. La rata. ¿No? Ela seguía sentada aí. Seguía ahí. E vostede, Basilio? Y yo me fui para mi casa. Pero só 2 días despois do capítulo que nos acaba a contar Basilio, Antonio, vostede onte viu aquí, neste sumidoiro, a rata. Neste sumidoiro unha rata. Viña de aquí, dixo lá, donde o campo de fútbol, hacia aquí. A ver, como era o tamaño aproximadamente? Sí, grande. Grosor considerable? Gorda, gordita, estaba... Dicía alguén mantida. Mantida. Marchaba correndo ou marchaba tranquila? No, despaciño, no sin prisa. Non tiña medo elas ningún, claro. Ela moito tampouco tiña, polo que vexo. Ela tampouco, porque eu acerqueime para cá e botou a andar para atrás e nada, xa se marchou. Pois este camiño que seguimos nos agora, Carmen seguía outro día a rata e vostede cachouna. Sí, foi o viernes pasado. Ata que se meteu onde? Por aquí. Nesa silveira, sí. Non? Cal era o tamaño dese animal? Para mí como un coello. Tamén hubo unha época que había moitas, pero eran pequenas. O sea que os roedores no Couto xa non son novidade. No, para nada. Aquí, cuando cortaron toda la silveira que había aquí, que era tremendo, bajaban por aquí, metían ahí, sí. Y yo flipé cuando vi la rata. Voy por allí siempre. Antes tenía pánico, ahora lo superé, lo llevo bien, pero no me gusta verlas. Pánico ás ratas. Pois aquí, facendo un pouco de gancho, sí. Así estabades ti, Teresa e outras amigas un día cando de súpeto... Vino unha señorita por aí caminando. Unha señorita te chamalle... Unha rata. Pero unha rata xeitosa. Ah, sí, aquí son como, parecen cuellos. Sabemos que non se lle pode botar veleno a estes animais. Non, por medo de que aquí, hoxe non porque están no colegio, pero ás tardes hai rapaces. Eu, o primeiro día que a vi, collenme de fun por ali. E agora que nos marchamos, temos que ir cara atrás, vostede vai ir cara ao lado da lá? Sí. Pois deixámoslo ir cara ao lado da lá. Carmen, grazas. Sí, siga, cambie de lado. ¿Cuál é a solución aquí? Pues que hagan desratización.
A rata transmite moitas enfermedades. Entonces hai que botar a buscar unha solución, porque isto non se pode ver polas calles. Son en peligro, sea para quen sexa. Oito e 3 da tarde, última hora, triste nova que nos chega desde Silleda. Atención, porque atopan sen vida o mozo de 18 anos que desaparecera o domingo. Esta mesma tarde incorporáronse ás tarefas de busca os mergulladores do Grupo Especial de Actividades Subacuáticas da Garda Civil, os GEAS, e foron precisamente estes mergulladores os que atoparon o corpo sen vida do mozo augas abaixo da ponte Taboada, onde se perdera o sinal do seu teléfono móvil. Tremendo accidente múltiple que causou un xabaril esta mañá na autoestrada AP9 a altura de Bergondo. En total, víronse implicados 6 coches. Vendo as imaxes, falamos dunha auténtica sorte que só houbese 2 persoas feridas leves. Todo pasou contra as 7 da mañá, con noite pecha. O xabaril saltou a autoestrada e un vehículo non puido esquivalo, batendo de fronte contra el e quedando detido no carril esquerdo. Nese momento, os outros 5 coches non se puideron esquivar e foron batendo uns contra os outros. A pesar da aparatosidade do sinistro, non foi preciso pechar o tráfico neste punto. Iso sí, formáronse ringleiras de ata 10 km por mor das retencións. É un día importante hoxe. Moi importante. Para nós moi importante, vamos. Sabes a asistencia que está habendo, non? Esta santiña, pois, donounola aí unha familia de Marín. A pena é que a teñamos que encarcelar, porque temos aí reza para poñerlle... Para que non a ler? Polo menos para poñerlle as cousas difíciles. Pasaron moi mal cando roubaron a figura. Moito. E a muller que a donou, moi agradable con ela, e todo moi ben. Eu tamén o que nos roubou tamén ten perdón de Dios, pero bueno. Non se sabe nada aínda, non? De como sabemos nada. Andamos en busca a ver, sabemos algo, pero non. Sí, a verdade que foi preocupación. Sobre todo hai moita xente devota que ven todos os días andando, que lle traen flores. E esas foron as que máis o sentiron. Por iso, ahora, a ver se con estas medidas evitamos que se volva a roubar. Xa me dan